Os veciños de Tállara en Lousame poderán solicitar no Concello que o sistema público xestione a biomasa das súas parcelas. Máis de 80 propietarios asistiron á reunión que houbo con responsables de SEAGA. Máis de 80 propietarios de parcelas situadas nas faixas das aldeas da parroquia de Tállara asistiron esta mañá a unha charla convocada polo Concello de Lousame para informarlles sobre a posibilidade de asinar un convenio de colaboración para que o sistema público se faga cargo da xestión da biomasa das súas parcelas durante os 4 próximos anos, unha posibilidade ofrecida á veciñanza de Tállara en virtude do convenio de colaboración suscrito entre a Xunta de Galicia, a FEGAMP e SEAGA en materia de prevención e defensa contra os lumes forestais, ao ser Tállara unha das 77 parroquias con maior risco de incendio de Galicia. Pois a Xunta ha pensado, xa venido con a FEGAMP, que é a que agrupa todos os ayuntamientos, todos os concellos de Galicia, han pensado que hai que hacer algo para intentar resolver ese problema. Y entonces han firmado un convenio en el que participa SEAGA, que es una empresa pública de la Xunta, en un convenio que ponga dinero para ayudar a los propietarios a empezar, porque esto no da para toda Galicia, porque en Galicia puede haber 120.000 hectáreas de fajas secundarias y aquí, pues en Lousame, pues a lo mejor hay 500 o 1000, no sé cuántas parroquias de Lousame, 7 parroquias, pues a lo mejor hay 1000 o 1500 hectáreas. A charla correu a cargo de Pablo Arbonés, director xerente de SEAGA, quen estivo acompañado pola alcaldesa de Lousame, Teresa Villaverde, o xefe do Distrito Forestal 4 de Noia, Xavier González, e o técnico do SEAGA, Óscar Collazo. Pablo Arbonés destacou que Lousame é un dos municipios nos que primeiro se vai ofrecer esta posibilidade aos propietarios porque é un dos poucos concellos de Galicia que comezou a facer seu plan e ten identificados todos os núcleos e as fincas, ao tempo que confirmou que a elección de Tállara débese a que todos os anos hai incendios nesta parroquia que xa leva sufridos 2 no que vai de ano. Contratando o sistema público, o custe para os propietarios será de 350 euros por hectárea ano, unha cantidade que se entende inferior aos custes económicos totais das actividades prestadas, xa que conta coa subvención da Xunta e da FEGAMP.